Controlando esa laúd. Sí, sí. Bueno, bons días de novo. Estamos aquí para reanudar a xornada da mañá no relatorio As linguas de inmigración, integración e plurilingüismo. E están con nós dúas profesoras que eu creo que son as persoas idóneas para falarnos de un tema tan tremendamente interesante, moitas veces oculto, como é